Hoxe máis que nunca, se un mira aos ollos dun gandeiro, dunha agricultora, de calquera actividade do campo, dáse de conta dunha profunda tristeza alá no fondo das meniñas. Esa tristeza ben producida porque o campo, a actividade agraria e a actividade gandeira volveuse insoportable. Volveuse insoportable porque o prezo da enerxía é brutal, porque a extorsión das eléctricas é brutal, porque os combustibles non se poden utilizar, porque os insumos levan un precio prohibitivo. Por que? Porque hai que salir desta. Porque os dous gobernos son responsables de que os produtores e a actividade económica deste país poida florecer unha vez máis e non estar contra as cordas. Para iso, convocamos a unha manifestación, a esa gran manifestación do día 3, que é a protesta deste país pola situación en que nos meteron, porque nos meteron nela, por cobardías, por malas políticas, polo que fose. Temos que facer oír a nosa voz. O BNG Mini vai ir a esa manifestación deste domingo día 3.